Pois ata aquí o hostel. Como ve, é un piso modesto. Pero bueno, ten todas as comodidades necesarias e estou segura que cando decore vai quedar ben xeitoso. Ten algunha pregunta? Sí. Como teño que facer para saber se de día ou de noite? Como? Ou para saber se chove, se fai vento, se xa chegaron as anduriñas... Disculpe, non lle acabo de entender. Quero dicir, cando estea dentro da casa, como podo saber o que acontece fora? Tendo en conta que non vin xanela ningunha. Comprendo. Bueno, e que tal como está o panorama actual de vivenda, entenderá que por este prezo as xanelas con luz natural representan un auténtico luxo. Por suposto. Entendo. Totalmente lógico. Pero non se preocupe. Se o piso non é do seu agrado, teño unha lista de agarda cunha che de persoas disposta a alugar este inmoble. No, de verdade. Entendo perfectamente. Sigo interesade. O piso está genial. É un pasote de piso. Como podería formalizar o contrato de arrendamento? Dice así? Sí. Métete no papel. Sí, estou dentrísimo. Dispara. Para formalizar o contrato de arrendamento necesitaríamos 3 meses de fianza, unha copia do contrato de traballo, fotocopia do DNI, as 3 últimas nóminas, os datos bancarios do aval en caso de impago. Vale. Pois moitas grazas. É vostede moi xentil. Nada, un placer. Ten algunha outra dúbida? Sí. Os 3 meses de confianza, que son para coñecernos mellor, adaptarme a este novo espazo, construir a nosa relación arrendatarie-arrendadore... Non! Son 3 meses de fianza! Fianza! É un pago que nos ten que facer para antes de entrar no inmoble para garantir que vostede, inquiline, cumple coas obrigas estipuladas no contrato de arrendamento. Anda! Vale. Xa me parecía a min que un xesto tan piadoso cara unha persoa precaria non era típico de mediados dos anos 20. Así vai ser imposible, moi. Perdoa, nana, que complicado todo. Podemos repasar outra vez a revolución inquilina do 2025? En serio, moi. Céntrate, porque este evento considérase trascendental para desencadear as conquistas de dereitos que se produciron ao longo do século XXI. Sí. Agora de verdade que estou super metida na narrativa. Ata me sinto como un xoven sobrecualificade cun salario indigno consumindo compulsivamente memes de internet para manter a raya a miña frustración de clase. Eses tempos eran totalmente así. Vexo que vas pillando as vibras dos mileiras. Moi. Ok, démoslle unha volta, se che parece, especularidades do panorama político-social da época. Saberías dicirme algunha característica? Sí, claro. Venme á cabeza un detalle insignificante. Cal? Era o momento de maior desigualdade social na historia da humanidade. Boa!
Dito con outras palabras... Os ricos nunca foran tan ricos e os pobres nunca foran tan pobres. Perfecto! Que máis me contas desta época? Pois... estaban inmersos nunha terrorífica crise climática sen precedentes. Yes! Aterradora! Toda razón. Algo máis? Bueno, era unha sociedade de consumo, non? Baseaban moito a súa felicidade no consumo material, aínda que en xeral tampouco eran moi felices, non? Medir a felicidade é algo complexo, pero sí, concordo que daquela había un grado de insatisfacción moi elevado. Algúnha cousa máis que se che acorde? Nana, pareceche pouco. Non sei como non estouparon antes todas estas revolucións pola defensa do territorio. Xa falamos moitas veces que nesa época a xente andaba algo adormilada. Non é como agora. Sí, pero sigo sin entendelo. Non era que tiñan internet, acceso a moitísima información, redes sociais para comunicarse rapidamente... O tema do manexo de información tocarémolo outro día, porque, bueno, ten moita tela para cortar. Pero a ver, resumindo nunha frase, os medios de comunicación máis poderosos estaban en mans privadas, co que podían terxiversar a realidade ao seu gusto. Anda! Que astutes! E como xustificaban, por exemplo, que un señor que herdara unha gran fortuna puidera montar unha morea de negocios inútiles, contaminar o planeta e esclavizar a millóns de persoas con traballos precarios? Pois, nese caso, supoño que os medios de comunicación dirían que ese señor en cuestión merecía esa posición porque traballou máis dura e intelixentemente que o resto das persoas precarizadas. A xente cría iso. Ui, perdoa, que risa. E despois dis que non empatizo coa sociedade de consumo. Como vou empatizar con semellantes cousas? Ai, eran outros tempos. Moi, xa iréis entendendo pouco a pouco. Hai algo positivo que recordes desta época? Que tampouco quero poñer as miñas queridas coetáneas a caer dun burro. Pois está difícil, É bromi. Sabes que amo as miñas velliñas millennials. Pois bueno, os movimentos feministas e aqueles que loitaban pola diversidade sexual e afectiva tiveron grandes avances. As sociedades occidentais comezaron a interiorizar a interdependencia e a ecodependencia humana. Empezouse a ter en conta timidamente a perspectiva antirracista e anticolonial. A Igrexa Católica non pasaba polo seu mellor momento. E bueno, unha gran parte da xente que proviña de sectores precarios chegou a ter estudos universitarios. Moi ben! Mira que cousas máis interesantes saen cando te concentras. Ves como... Aínda que agora que o penso, no 2025 non era que tamén houbo un auxe da extrema dereita a nivel mundial, conflictos bélicos sanguinolentos e todo iso? Correcto, foi no 25. Pero estábamos cos aspectos positivos, moi... Oxe, case mellor non nos vimos meter nese xardín. D'accord. E que tamén estuve estudando francés. Vale. Con este panorama, e retomando o tema principal, como crees que comezou a revolución inquilina do 25? A ver, seguro que ten que ver con que a xente precaria estaba pasando canutas. Naturalmente ten que ver. Pero podría ser un pouco máis específica? Sí, refírome ás historias que contas sempre sobre a túa xuventude, que tiñas que invertir 8 horas ao día nun traballo espantoso para recibir a final de mes un salario ridículo co que cubrir as túas necesidades básicas de alimentación, teito, tal, cual, pascual... Esas lerias! Pois sí, pois aí van os tiros. De feito, moitas das miñas veciñas gastábamos case a metade do noso salario en pagar o aluguer. Arredemo! Canto martirio innecesario! Pero... polo menos incluiría todo o preciso para vivir. Que andas formando? Nada, estaba pensando. Pola auga e esas movidas non tiñades que pagar, ou? Sí, claro. Tamén chegaban facturas de auga. Que dis? Alucino en platino, de verdad. Pero se a auga necesítase para absolutamente todo. Mima, que disparate. E polo oxígeno para respirar? Non chegamos a tanto, pero bueno, pouco nos faltou. Bueno, aínda así, se quedabas en traballo,
tiña que ser un percalón bastante grande. Ti quedaches en traballo algunha vez? Moitas veces, sí. Ala, que horror, miña pobre. Tiveches que pasalo fatal. Eu tiña unha familia que me apoiaba e unhas redes moi bonitas de amigues para cando pasaba eses infortunios. Así que, por sorte, non cheguei nunca a unha situación límite. Pero sí, houbo moita xente que acabou na rúa. Na rúa? Que frío, que deshumanizante, que barbaridade, que todo. E non había ningún espazo disponible para darlle teito a esta xente. A ver, había. Pero acceder a él, sendo precaria, era complicado, senón imposible. Jova. E non había casas baleiras. Bueno, un montonazo. Daquela había case 4 millóns de vivendas baleiras. Como? Será unha brincadeira. Non, así como escoitas. E a xente sen fogar non intentaba entrar nesas casas. Sí, niso consistía un movimento social moi interesante desa época chamado Ocupa. Pero a sociedade en xeral tiña un rexeitamento moi grande cara aos ocupas. E iso? Bueno, como dixemos antes, os medios de comunicación estaban ao servizo dos poderosos e podían facer que empatizases cunha dona ricachona de 44 apartamentos turísticos Rosa Quintana que cunha muller migrante incapaz de atopar traballo por estar desregularizada. Desregularizada? Ana Rosa Quintana? Ai, son moitas cousas moi... Vamos ao lío, que nos vamos polos cerros de Úbeda. Cerros de Úbeda? Que es tremendo, moi. A ver, céntrate. Non lle busques as unhas ao gato. Con este batiburrillo de información, que conclusión sacas de todo isto? E as túas condicións de vida dependían moito de onde te tocara nacer. Se viñas dun contexto acomodado económicamente, tiñas bastante marxe para desenvolver unha vida digna coas túas necesidades básicas cubertas. Ajá. Pero, se pola contra partías dun contexto precario, estabas alugade e non tiñas unha vivenda en propiedade, estabas fastidiade, por dicilo finamente. Bingo! Moi ben formulado. Efectivamente, nesa época estaba sen ensanchar a fenda entre propietarios e inquilines, factor clave para disparar a revolución inquilina do 25. Saberías dicirme algún outro axente que estivera acentuado este proceso? A acumulación de capital en mans duns poucos machiruleiros? Outra vez coa mesma historia. Diso xa falamos antes, pero con outras palabras. Por desgracia, iso xa existía dende o comezo da sociedade sedentaria e a xente tiña o super normalizado. Refírome a algo máis novedoso e representativo de comezos do 2000. Algo cool e transversal a ricos e pobres. O Instagram? Bueno, a verdade é que non vas desencapiñade. Pero eu estaba pensando no... turismo de masas. Turismo de masas? Sí, turismo de masas. Sabes o que? Supoño, pero non sei que ten que ver con todo isto. Pois moito. Non viches as fotos dos meus tempos mozo en Santiago, nos que parecía isto un auténtico parque de atraccións, que chegaban hordas e hordas de turistas de todos os rincóns do mundo. Buah, vale. Perdoa, turismo de masas en plan turismo masivo. Claro. Ok. Claro, pero ti que pensabas? Nada. Dalle que nos liamos. Pois iso, que daquela os propietarios priorizaban alugar ou vender a estranxeiros ricachóns ou abrir establecementos adaptados ás necesidades de consumo dos turistas para sacar máis rédito económico do que sacarían das veciñas. Jova! E todo isto era legal, ou? Libre mercado, amigue. Moi... E así, paulatinamente, os nosos barrios, aldeas e rúas estaban sendo sustituídos por, digamos, centros comerciais plastiqueiros que aspiraban a ser Disneyland París. Oui, Disneyland Paris. Todo isto foi un proceso de transformación de espazos e expulsión de veciñas coñecido como xentrificación. Xentrificación? Como a túa aboa. Miña aboa chamábase Encarnación. Bueno, bastante parecido.
Jope, perdón, é que levamos un montón de tempo estudando. Podemos ir xa ao miolo da cuestión e contasme como foi a revolución inquilina do 2025? Pero sen dinámicas de roles nen nada. Quero saber como te a viviches nas túas propias carnes. Toda razón. Desculpa, moi. Eu tamén enrollome como as persianas. Só quería que entenderes ben o contexto da época. Nada, nana. Sabes que adoro que sexas así de falangueira. Ti simplemente relata como viviches dende o principio. Vale. Pois mira, todo comezou a primaveira do 25. Eu era unha rapaza chulísima con 800 euros na conta bancaria, pero cun gran sorriso nos meus beizos. Sabes cando antes me contaches o conto do turismo de masas? Sí. Pensaba que me falabas do turismo de masas. Rollo masas de facer o pan. Jesús bendito. Por un momento pensei que a fenda entre propietarias e inquilines estaba a ensanchar a causa de visitar a feira do pan de Porriño de Neda. Aí mi madriña, moi. Quen tivera a túa mente, fresca e lixeira como unha leituga.